Ola, meu nome é Susana Mirás Carballal, son enfermeira de familiar e comunitaria no Centro de Saúde de Santa Comba e vamos a falar sobre a vixiancia, prevención e control da enfermidade COVID-19. Os puntos que vamos a tratar son, como dixen, vixiancia, prevención e control da infección polo virus SARS-CoV-2. En primeiro lugar, no apartado de vixiancia, quere decir que débense implantar unha serie de medidas nos centros educativos. Entre elas, a primeira sería que ten que formarse un equipo responsable do COVID-19. Este contaría con un personal referente do membro directivo e dous membros do profesorado. Estos estarían en contacto con un grupo referente no centro de saúde que pertenece a ese colexio e o cal serviría como referencia para dúbidas ou incidencias sobre esta enfermidade. É necesario que no centro educativo se establezca un espazo para o illamento se fose necesario, porque algún rapaz ou algún profesor ou algún persoal do centro educativo tivese síntomas. Debe contar con ventilación adecuada, papeleira, panos desbotables e solucións hidroalcohólicas. Dentro da vixiancia débese facer unha detección precoz do persoal e do profesorado do centro. Para isto deberían de cubrir un autocuestionario, unha autoevaluación, todos os días antes de entrar ao centro educativo. Nela pregúntanse sobre síntomas respiratorios como febre, tos seca, dificultad respiratoria e outros síntomas, fatiga, pérdida de gusto, pérdida de olfato, diarrea. Si aparecese algún destos síntomas, faríase un illamento preventivo e non se acudiría ao centro educativo. Pondríanse en contacto co centro de saúde de referencia e valoraríase solicitar unha proba diagnóstica si se considerase o caso. Deberíase ter en conta unha menor rotación do persoal do profesorado cos alumnos dentro do centro de saúde. En canto á detección precoz do alumnado, sería similar. Deberíase facer unha avaliación diaria con un test similar ao que comentamos antes, onde preguntan síntomas e si tamén si estuvo en contacto con algún positivo ou con algunha persona que tuvese sospeita de ter o SARS-CoV-2. Tamén deberíase realizar unha vixiancia activa do persoal e do profesorado para valorar si tuvese síntomas compatibles ca infección do SARS-CoV-2 dentro do centro educativo. Ante sintomatoloxía compatible ca COVID-19, tanto o alumnado como o profesorado do centro non debería de acudir ao centro escolar e porase en contacto co centro de saúde de referencia. Se un alumno estuvo en contacto con alguén positivo ou con alguén sospeitoso de padecer o COVID-19, non debería de acudir ao centro de saúde hasta que se descarte a infección da persona ca que tuvo contacto. En ningún caso é necesario ningún xustificante. O seguinte punto que vamos a falar é sobre a prevención da infección polo SARS-CoV-2. Vamos a ver os puntos que aparecen na pantalla. En primeiro lugar, falamos sobre a educación sanitaria. É moi importante concienciar aos alumnos e aos traballadores do centro educativo sobre a magnitude do problema. Debemos de evitar relaxarnos porque a infección sigue presente no noso medio. É necesario tamén informar sobre aspectos científicos e epidemiolóxicos con conceptos claros e de forma sencilla para que poida ser entendido por todos. Dentro das medidas de protección, unha delas é a correcta hixiene de mans. Deberase facer un lavado frecuente con auga e xabrón que debe ter unha duración de entre 40 e 60 segundos. Si se utilizan solucións hidroalcohólicas, esa limpeza debe durar entre 20 e 40 segundos. Ante unha suciedade visible nas mans, sempre se deberá facer un lavado con auga e xabón. Tamén é importante a implantación de medidas de hixiene respiratoria como tusir ou esbirrar nun pano si está dispoñible ou, se non, no seu defecto, no cóbado. Manter sempre a distancia de seguridade e, en todo caso, sempre evitar tocar a cara, ollos e nariz. Na entrada do centro educativo debe de existir sempre dispensadores de solución hidroalcohólica e tamén sería recomendable nas aulas. E cando os alumnos cheguen ás respectivas aulas, o profesorado debería verificar con unhas preguntas que realizaran esa correcta hixiene de mans. Na seguinte pantalla vemos cales serían os pasos correctos para facer a hixiene de mans. Aplicaríase o xabón, frotaríanse as palmas, entrelázase os dedos. dun xeito por un lado e por o outro, os nudillos, os pulgares, as uñas e, por último, secas a man cun pano desbotable. E a continuación cerraríase o grifo con este mismo pano si é que non ten pedal. No seguinte punto de prevención falamos de establecer plans de formación e información continua tanto para o personal do centro educativo como para o alumnado. Isto o que implica é información que se vai a entregar a todos os centros educativos sobre hixiene de mans, sobre distancia de seguridade, sobre colocación de mascarilla e tamén sobre a epidemioloxía e os contidos que existan ahora mismo, toda a información que se coñeza do COVID-19. O punto 3, falamos de intensificar a limpeza e desinfección do centro. En todos os centros vaise establecer un protocolo de limpeza que se recibe o nombre de Plan de Adaptación COVID-19 do curso 2020-2021. E aquí o que se establece son intensificar a limpeza que se estaba facendo hasta ahora, especialmente en zonas de uso común, como poden ser mangos das portas, pasamáns, xoguetes, interruptores da luz, utensilios, portadas de libro, zonas de uso frecuente. Reforzo de limpeza en aseos, ventilacións de todas as salas e espazos comúns de 15 minutos á entrada, durante o recreo e á salida. E aumentar a frecuencia de limpeza en ximnasios, instalacións deportivas e vestiarios. A continuación falamos das medidas relacionadas coa protección individual. É necesario utilizar a máscara en todos os espazos do centro, tanto para o profesorado como para o alumno. É obligatoria a partir de máis de 6 anos de idade. Débese establecer un personal de referencia no centro educativo que garanta o uso desta máscara e das solucións hidroalcohólicas e de todas as medidas que se implanten. E tamén realizar un inventario de todo o material que teñen que dispoñer no centro educativo en referencia á prevención do SARS-CoV. As consideracións sobre o uso da máscara veñen reflexadas na resolución que se publicou na Consellería de Sanidade o 17 de xullo de 2020 e, como dixen, é obligatorio en todos os espacios cerrados e espacios públicos, independientemente da distancia interpersoal. Obligatoria para máis de 6 anos de idade e recomendada entre os 3 e os 6 anos si se tolera. Tamén é necesaria en transporte público hacia o centro educativo, en transportes colectivos si viaxa con persoas que non sean da súa mesma familia. É moi importante que se garanta a colocación correcta da máscara. Debe de cubrir sempre dende a nariz ata o queixo, incluído todo, e que estea ben adaptada na zona do ponte nasal. Tamén é importante explicar aos alumnos como se coloca e retira a máscara, xa que antes da colocación hai que realizar sempre hixiene de mans e despois da retirada tamén. E gardala nun lugar limpio e hixienizado. As excepcións do uso de máscara, como se dixo, menores de 6 anos, pero recordar que pode ser recomendable entre 3 e 6, aquelas persoas que teñen algunha enfermidade con dificultad respiratoria, que teñan unha situación de dependencia ou non dispoñan autonomía para colocar a máscara. Nos vehículos que sean do mismo domicilio, non terían por que levala, e en caso de actividades deportivas que se garanta a distancia de seguridade mínima de 1,5 metros, poderíase estar sin máscara. En canto ás medidas de distanciamento xerais, pois o que se falou, medidas de distanciamento físico, mínimo 1,5 metros, as actividades de máis risco, por exemplo, canto ou toque de instrumentos nas aulas de música deberíase delimitar, regular as actividades en zonas comúns, deberíanse distribuir en quendas, establecer medidas para adecuar os comedores e as cafeterías para que se poida establecer esa distancia de seguridade, e nas estadías no centro educativo, en todas as partes do mismo, establecer o volumen de voz máis baixo posible. A continuación, as medidas de distanciamento para o persoal e o profesorado serían que débese entrar de forma graduada ao centro educativo, evitar coincidir os profesores de forma grupal en espazos reducidos, estableceránse mamparas en todos os lugares de atención ao público, priorizarase sempre o envío de documentación a través de medios informáticos, os trámites administrativos serán realizados con cita previa no centro educativo e as reunións de AMPAs e outras reunións que sexa necesario realizar preferirase ao medio de videoconferencia. As medidas relacionadas coa entrada ao centro, pois Pois, como os comentei anteriormente, realizarase unha hixiene de man sempre nas entradas e nas saídas do centro educativo. Hai que guardar os xeles hidroalcohólicos en situacións estables, é dicir, non pode ter unha luz directa, nin calor, e evitar sempre o contacto ocular. Ter o maior número de zonas de entrada e salidas posibles, esta entrada ten que ser ordenada e gradual, establecer unha circulación de entrada e saída unidireccional do alumnado, limitar o número de persoas nos vestiarios, e aconsellase que os nenos de educación infantil utilicen un único calzado para estar nas aulas. E tamén é moi importante limitar o uso de material dos alumnos. Cada un debe ter o seu material, que debe ser intransferible, e colocalo nun lugar reservado para cada un. As medidas nas aulas: reducir o intercambio de alumnos entre aulas. Na realización de traballo grupal, a distancia indicada sería de 1,5 metros. Hai que limitar as actividades deportivas que teñan contacto físico. En educación infantil, unha das medidas a ter en conta podería ser realizar grupos reducidos de cinco persoas e que sean permanentes. Nos momentos da merenda, do xantar, a merenda ten que ser individualizada, non pode ser compartida entre o alumnado. Diversificarás o lugar onde se sirvan as comidas, incluído implantar diferentes quendas para entrar ao comedor. Manteránse a distancias de seguridade entre as mesas do comedor. Evitarás o intercambio de comida e utensilios. O comedor debe garantir unha superficie necesaria para que haya unha separación entre mesas de 1,5 metros. E sempre os alumnos deben estar colocados en sentido oblicuo para que non estean enfrontados. Os grupos de educación infantil que sexan permanentes si poderían comer xuntos. No momento do recreo, a hora deberá ser espazada entre as distintas clases. Fomentarse propostas de ocio en pequenos grupos onde coincidan nenos e nenas no mesmo espacio. Habilitar o máximo número de espacios no recreo e determinar o aforo en cada zona. Dar prioridade sempre á zona exterior da escola para os recreos, ventilación frecuente de todos os espacios aproveitando estes momentos e utilizar materiais que se poidan desinfectar facilmente. Os aseos teñen que ter limitado o aforo a un terzo, higienizar sempre as mans na entrada e na saída dos aseos e é moi importante persoal de garda vixiando que se cumplan todas estas medidas. As medidas para familias e os titores do alumnado son as seguintes. Solo podería unha persoa recoller e entregar o alumno na escola. As familias non deben de pasar ao interior do centro, tampouco se poderán deixar carros no interior do centro educativo. Fomentarase todas as tecnoloxías da comunicación, videochamadas, mails e demais para as entrevistas cos titores, e todas as reunións deberían ser de forma organizadas e por aulas. E por último, o último punto é o control da infección polo SARS-CoV-2. Ben, falamos da vixiancia, falamos da prevención e con respecto ao control é o seguimento unha vez que se produzca a enfermidade. Isto é, se o alumno ou o profesor está en aillamento na súa casa, síguese desde o centro de saúde de referencia mediante unha plataforma que se chama Telea. Deste xeito, o profesorado ou alumno registraría as constantes ou un cuestionario que se indica ou, en caso contrario, faríaselle unha chamada telefónica diaria. Si se produce unha alta hospitalaria, o seguimento unha vez que este na casa sería tamén a través desta plataforma. En todo momento, débese sempre facer control e seguimento dos casos para ver se é necesario o aillamento, en caso de ser necesario realizar a proba diagnóstica. Cada caso positivo ou sospeita débese incluir na aplicación informática da que vai dispoñer o centro educativo e deste xeito salta unha alerta na central de seguimento de contactos, que será a encargada de facer a vixianza. Ben, ata aquí a miña intervención sobre o bloque referente a vixiancia, prevención e control. Moitas gracias.